A Confederación Empresarial de Ourense acolleu este venres a presentación dunha nova edición da Feira do Libro. A feira chega este ano en Ourense a súa edición número 34 e celebrarase entre o 30 de maio e o 2 de xuño na Rúa do Paseo. Baixo o lema Ler sen fronteiras, ideado en honor a María Victoria Moreno, recoñecida coas Letras Galegas 2018, presentouse un programa repleto de actividades. As librerías presentes teñen o seu establecimiento en distintos lugares da xeografía de Galicia, anda que a maioría das librerías son locais. Concretamente, das 13 casetas participantes, 10 corresponden a librerías de Ourense e 3 a casetas institucionales, como a Deputación de Ourense ou a Biblioteca e a Secretaría. O acto de inauguración, que terá lugar o mércores día 30 de maio ás 8 da tarde, será traducido a linguaxe de signos, como a todos os anos. E tamén haberá un contacontos en linguaxe de signos con traducción oral e un obradoiro básico de linguaxe de signos. Durante os 4 días que vai durar a feira, máis de 40 escritores, ilustradores, poetas e profesionais do mundo do libro presentarán as súas novidades e conversarán cos seus lectores. Ademais, os que se acerquen á Feira do Libro poderán visitar a exposición da historia da literatura fantástica no espazo de actividades. Desde a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria vense colaborando estreitamente coa Federación de Libreiros de Galicia para organizar estas convocatorias anuais que espertan entre a cidadanía interese e curiosidade por os libros e que son unha oportunidade única para incentivar a lectura desde distintos ámbitos. Durante todos os días da feira, os libros mercados na mesma terán un desconto do 10% e sortearánse lotes de libros entre os que realicen compras superiores a 15 euros.